Falta uns 1.500 condutores e condutoras. Esta iniciativa inclúe ademais unha campaña digital co eslogan "A estrada sempre ten saídas". Non sei se Cintia, a profesional que hoxe nos acompaña, anima a esta saída que ela xa elixiu. Rocío. Sí, así é, un sector tradicionalmente masculino, pero un sector no que Cintia disfruta, e por eso nos hoxe viñamos aquí a preguntarlle. Moi bo día, Cintia, como estás? Buenos días, moi ben, aquí andamos traballando. Traballando de camioneira, e ti isto tuvechelo claro dende sempre, non? Desde pequeniña soupen que quería o camión, xa nos criamos con eles na casa e foi o que sempre quixa. Vocación desde logo. Canto tempo levas ti dedicándote ao mundo do camión? 5 anos que levo aquí con este, que xa empecé directamente co tráiler. E nada, aí estamos. Ti directamente ao grande? Sí, directamente. Para que vas a coller un camión? Eso. Non, empezamos cos pequeniños na casa, pero nada, mítico, ali, para diante e para atrás, e pois con este, bueno, empezou o meu irmão, empecé uns días con ele e xa para diante. Para diante. Ti notas que o mellor que é algo así difícil ser muller en un mundo tan masculinizado? É un pouquiño difícil, pero hai que saberlo levar. E hai que saber demostrar tamén que somos todos iguales. Ao fin de contas, non hai mellor maneira de demostrarlo que traballando. Desde logo, que si como é un día a día no teu traballo? Pois mira, eu levántome, vou ao sitio de carga, cargo o camión e dirígome ao meu destino. Que no noso caso, pois vámonos moito a Asturias ou a Pontevedra. Descargamos e despois, bueno, así, sucesivamente hasta que se acaben as horas. É difícil, non, o mundo do transporte, que moitas veces pois non podemos dormir na casa. Non, eso é unha das cousas, tal, pero bueno, hai que saberlo levar tamén. Non, sempre, eu, como digo, eu sempre procuro buscar luz e que haxa bares e xente, ambiente. Ambiente, Sí, non? ambiente. Porque mira, a ver, arrancamos a semana en Rois e cara onde nos diriximos, ahora que xa tes o camión cargado? Pois ahora vámonos para Asturias. Vamos a descargar ali e despois voltaremos para aquí. E nada, a tirar hasta onde den as horas. E ti cando arrancastes así nesta profesión, que che dicían? Nada, porque que era moi valiente, que, bueno, que era para homes e tal, pero a min eso non me convencía. Eu, a demostrar de que está tanto para homes como para mulleres. Cal crees que é a mellor dificultad, a maior das dificultades que podes o mellor ti afrontar así? Aquí o máis difícil o tema de asearse. Ese é algo moi difícil aquí. Aquí en Galicia, sobre todo. Zona de Asturias, onde que iras. Ahora Galicia escasea moito. Claro, porque para dormir podemos dormir no camión, pero igual para o tema do aseo non é tan fácil. Non é nada fácil. Xa tens que andar preguntando de si ter duchas ou... Aquí, nada. Cero patatero. Non hai onde. E ademais falamos de un sector que está a afrontar grandes dificultades, como é esa dificultade da remuda xeneracional que non termina de chegar. Exactamente. Isto ou che gusta e o colles con cariño ou senón, olvídate, amargaste en vida. Entonces, malo que son moitos días fora da casa, os sueldos son os que son, temos que vir diles, todo sube. Oye, é complicado. É complicado. É complicado, un gran desafío que están a afrontar neste sector do transporte. Cintia, deixámoste que te vayas, que marchas para Asturias xa, non? Exactamente, vámonos alá. Pois ala, compañeiros, deixamos a Cintia que se vaya, que marcha xa para Asturias, camión cargado, e collemos rumbo. Pois aí vemos como arranca e como se vai ata Asturias.